O Conselleiro de Sanidade accede a reunirse coa alcaldesa de Meis para analizar a situación sanitaria do municipio. No encontro, Marta Giraldez quere poñer sobre a mesa a falta de persoal e as consecuencias que iso está a ter na atención aos veciños. Tamén demandará a reposición dos servizos de pediatría e matroa e a reapertura do consultorio de Paradela. Que tal, saudos? O encontro vaise celebrar en vindeiras datas nas dependencias da Xunta en Pontevedra. Dentro dos minutos falamos deste asunto, agora os titulares. O Grove prepárase para unha Semana Santa con turistas galegos. Dende o goberno local piden prudencia á poboación para que nas vindeiras datas festivas non aumenten os contaxios. Comisións Obreiras denuncia a saturación dos médicos de familia da área sanitaria de Santiago e o Barbanza. Culpan desta situación á xerencia. A ocupación do Concello de Pontevedra por parte dos traballadores de Ence remata no xulgado. A Policía Local remitiu as dirixencias á Xustiza por se existise algún tipo de delito. Pontevedra estreará transporte urbano en xuño. Serán 2 liñas que pasarán por barrios como o de Monte Porreiro ou Campolongo. O alcalde de Boiro fixo unha reorganización do goberno municipal. Os cambios responden á entrada na corporación do edil Raúl Treus, que sustitúe a Marisa Collazo. Imos antes de nada coa información da COVID. A curva de contaxios de coronavirus continúa descendendo. A área sanitaria de Pontevedra Salnés rexistrou hoxe 230 casos activos, son 14 menos que onte. Por outra banda, o Sergas confirma 9 novos contaxios e 23 altas médicas. En canto ás hospitalizacións, redúcese a presión hospitalaria. Nesta área sanitaria hai hoxe 22 pacientes ingresados, son 3 menos que onte. Deles, hai 15 que están en planta e 7 persoas que evolucionan na unidade de cuidados críticos. En canto aos datos por concellos, Pontevedra rexistra 46 casos, un menos que onte. En Poio contabilízanse 26 positivos, 3 menos que onte. Vilagarcía mantense en cambios con 16 casos, son os mesmos que hai en Sanxenxo. En Barro soben hoxe ata os 2 casos activos. Pois o Grove prepárase para unha ponte do Día do Pai e unha Semana Santa con turistas galegos. Dende o goberno local piden prudencia á poboación para que nas vindeiras datas festivas non aumenten os contaxios e obriguen a aumentar as medidas. A vila rexistra o 4º día consecutivo sen ningún positivo. A situación sanitaria invita a esperanza no Concello do Grove. A vila rexistra hoxe o seu 4º día consecutivo sen ningún positivo. Unha evolución moi favorable tras atoparse entre os 11 municipios galegos con máis incidencia acumulada a finais do ano pasado. Moi boa situación sanitaria, pero, cruzando todos os dedos para que se manteña, que é o que queremos todos, non? Como veño dicindo todos estes días, eu confío ahora plenamente en que os pasos que demos hacia adiante, aínda que sean moi cortiños, que sean moi seguros, porque o que non podemos xa asumir é dar un paso grande hacia adiante e retroceder 3, que eso nos leva a peor situación social e, sobre todo, económica. A boa situación sanitaria, tanto do Grove como da comunidade, invita o goberno local a pensar na Semana Santa. Que tanto ao noso entorno, o Salnés, como toda Galicia, parece que estamos todos en un nivel moi baixo de contaxios, de positivos, e iso pode favorecer que a mobilidade perimetral que xa temos libre en prácticamente toda Galicia, veña a afluencia de xente ao Grove. Se a situación continúa favorable, dende o goberno local invitan os visitantes de toda Galicia a chegarse ao Grove, pero piden aos turistas de fora da comunidade que respeten as normas. E se hai unha normativa, todos temos que cumplila, polo tanto eu espero e confío que os que pensen en achegarse ao Grove de fora da comunidade de Galicia que non fagan. Haberá tempo para seguir disfrutando e, iso sí, e os galegos e as galegas que veñan cumplindo as normativas con toda a responsabilidade. Ademais do Concello, tamén os establecementos hostaleiros se preparan para volver a traballar con certa normalidade. Queremos facilitar o traballo e a actividade da hostelería, pero a eles mesmos tamén lle pedimos responsabilidade no sentido de que non todo é unha terraza, non todo vale, non? Porque, como digo sempre, non por tomar medidas COVID nos vayamos a arrepentir dentro de 5 anos. A partir de aí, o Grove é turismo, o Grove é hostelería, a hostelería está empezando a abrir, está empezando a cumplir a normativa. Dende o goberno local recalcaron a importancia da responsabilidade individual. O alcalde confía en que a veciñanza non baixe a garda nas vindeiras datas e poder gozar do verán.
Pois é, hoxe é o cuarto día no que o Grove se mantense en casos activos de coronavirus, unha situación que comparten os municipios de Meis e dende onte Ribadumia. A baixada está a ser xeralizada en toda a comarca, pero os tres concellos son conscientes de que se trata dunha situación conxuntural. Por iso, a pesar das boas novas, piden responsabilidade e precaución aos seus veciños. Cos casos activos de COVID-19 en descenso en toda a comarca, hai tres concellos que destacan pola súa boa situación. Un deles é o Grove, o primeiro en chegar a ansiada cifra de 0 positivos no seu municipio. Dende onte Ribadumia forma parte deste, polo de momento, selecto grupo. En líneas xerais, eu creo que se está facendo un comportamento e que se están mantendo as liñas que nos están indicando, pois xa digo, dende os Sergas, para que este número pois sexa cero. Por lo tanto, agradecementos a todos os veciños, todos temos que facer un esforzo porque isto vai na calidade de vida de todos os veciños. O terceiro municipio é o de Meis. Nos peores momentos da terceira vaga da pandemia roldáronse o medio cento de casos activos. Por iso a situación actual é unha excelente nova. Costou moito, máis que nada porque fai un mes e medio, 2 meses estivemos realmente mal e estivemos en momentos de moitos apuros e con unha incidencia altísima e, bueno, día a día e ademais moi paseniñamente, o cual, bueno, pues vamos a ver que eran vos os datos, fomos baixando ata que por fin o domingo, xusto un ano despois de que se declarara o estado de alarma, tivemos 0 casos e, bueno, levamos 3 días con 0, sei que van a vir, sabemos que van a vir días complicados seguramente, que vamos a volver a ter casos activos, pero, bueno, xenera certa tranquilidade saber que levamos xa 3 días así con 0 casos. Foron momentos duros, pero Giraldez confía no aprendido, por iso ve con vos ollos que se dean pasos cara a desescalada, tamén na hostalería. A preocupación hai sempre, obviamente, non? Tamén é certo que estiveron a hostelería pechada e estivemos fatal, estivemos peor que nunca, non? Entón, eu son das que sempre digo que non hai que demonizar ese sector, e máis, hai que botarlles unha man, e o certo é mellor de relaxar un pouco as medidas, de que poden abrir un par de horas máis, para que, eu comentaba outro día con algún hosteleiro, que a xente saia de traballar e se poida tomar pois, unha cerveza, un viño, un refresco, que este sector un par de horas máis ou 3 horas máis lle vai a facer moito, e se a xente sigue cumprindo, pois podemos seguir na boa liña. Dende Meis e dende Ribadumia lanzan tamén unha mensaxe aos seus veciños, pedíndolles precaución e responsabilidade para non dar marcha atrás. E os casos activos por COVID na área sanitaria de Santiago de Barbanza sitúanse hoxe nos 293, 6 menos ca onte. Baixa tamén o número de pacientes ingresados nos hospitais, pasando de 27 a 24, pero mantense en 7 o número de persoas hospitalizadas na unidade de críticos. Por concellos, Ribeira é o único municipio desta área sanitaria por riba dos 10 casos activos, hoxe con 11 positivos, 2 menos ca onte. A maior parte dos municipios desta área sanitaria sitúanse na franxa de 1 e 9. É o caso de Muros, Outes, Noia, Porto do Son, Boiro e Rianxo. Lousame e a Pobra continúan sen casos diagnosticados nos últimos 15 días. E finalmente, a Xunta decidiu suspender a vacinación con AstraZeneca. A decisión tomouse onte seguindo a indicación do Ministerio de Sanidade, que optou por paralizar o proceso por prudencia durante 15 días. Dende o goberno galego chaman a tranquilidade dos xa vacinados, din que o sistema de trazabilidade permite identificar a vacina administrada coa persoa que recibiu. Ademais, en Galicia non se rexistrou ningún caso de reacción adversa grave. É unha mágoa porque tiñamos lanzada esa vacina e íbamos a compasar os menores de 55 e os maiores de 80, agora pois nos vamos a ceñir os maiores de 80 de forma máis intensa. En fin, espero desexo que pronto se despexen as dúbidas de algún efecto secundario que produce a vacina e de momento que sabemos é que os efectos secundarios están medidos, non hai unha mensaxe de preocupación coa información que temos ata agora. O conselleiro de Sanidade accede a reunirse coa alcaldesa de Meis para analizar a situación sanitaria do municipio. No encontro, Marta Giraldez quere poñer sobre a mesa a falta de persoal e as consecuencias que está a ter iso na atención aos veciños. Tamén demandará a reposición dos servizos de pediatría e matroa e a reapertura do consultorio de Paradela. Despois de meses denunciando a situación da sanidade en Meis e tras varias reunións co xerente da área sanitaria, a Xunta move ficha e accede a celebrar un encontro entre a alcaldesa da localidade e o conselleiro de Sanidade. Esa reunión vaise celebrar en vindeiras datas. Sería a primeira vez que me recibe o conselleiro, sempre até agora me recibe o
o xerente da área sanitaria, pero sí que esta mesma mañá, fai unha hora e pico, me chamaron do seu gabinete e bueno, se vai a celebrar unha xuntanza, pois eso, para a semana ou para a seguinte. A alcaldesa aproveitará o encontro con Julio García Comesaña para denunciar a falta de persoal e as consecuencias que iso implica. Tamén demandará a volta de servizos que considera esenciais, como a matroa ou o pediatra, e a reapertura do consultorio de Paradela. Estamos desde fai algún tempo vivindo unha situación precaria, moi mala, con ausencia de médicos que cubran cando os outros están de baixo de vacacións, volver a tratar o tema do servizo de pediatría, volver a tratar o tema da reapertura do consultorio médico de Paradela, explicándolle cales son os motivos polos cuales desde o goberno de Meis e a xente de Meis considera que é necesario abrir, porque é máis seguro abrir para a seguridade de todos e de todas. A xuntanza confirmase apenas 2 semanas despois da movilización organizada tras o colapso do ambulatorio da Rochela, unha situación que polo momento non se volveu repetir. Agora o problema podería trasladarse ao consultorio de San Martiño. Sabemos agora que o médico de San Martiño, do outro consultorio que está aberto, pois ten uns días, pois non sei se de vacacións ou de permiso, do que sexa. Sabemos que estaba solamente coberta a súa ausencia 2 días. Non sabemos ainda o que vai acontecer o xoves desta semana, hoxe mañán o sabemos. E iremos, como isto se sabe solamente día a día, hai que chamar pola mañán para saber o que vai a pasar ese día. Estaremos en riba, obviamente. A alcaldesa aproveitará o encontro tamén para preguntar por outro asunto vital para a sanidade meisina, a construción dun novo centro de saúde. Si entra na xenda pois da Xunta a construción pois a corto prazo dun centro de saúde en Meis, que é moi necesario, como nos trasladou no seu día o xerente da área sanitaria, que dixo que ser sensible con esta necesidade. A reunión entre Comesaña e Giraldez vai ter lugar nas dependencias da Xunta en Pontevedra. E a Federación de Sanidade do Sindicato Comisións Obreiras ven de denunciar a saturación dos médicos de familia da área sanitaria de Santiago e o Barbanza. Dende o sindicato culpan desta situación a xerencia que queima, din, os profesionais de atención primaria coa saturación das súas axendas, nalgúns casos con máis de 100 de persoas para atender cada día. Ante esta situación, dende Comisións Obreiras exixen á Xunta que se teña en conta os profesionais da sanidade no deseño do modelo de atención primaria, dotando a de máis recursos, garantindo que se dispoña de tempo suficiente para atender os doentes e se priorice de novo a atención presencial. A ocupación do Concello de Pontevedra por parte dos traballadores de Ence remata no xulgado. A Policía Local remitiu as dilixencias sobre estes feitos á Xustiza por se existise algún tipo de delito. Pola de agora, o contido desas dilixencias é descoñecido. Os axentes identificaron un total de 13 persoas naqueles feitos. Entre eles atópanse os operarios da Pasteira e os representantes de Comisións Obreiras, como, por exemplo, o secretario comarcal José Luis García Pedrosa. Estas imaxes serán agora cruciais para determinar se houbo algunha infracción. O peche dos traballadores de Ence no Concello de Pontevedra será tamén o tema principal do vindeiro pleno. A sesión terá lugar o vindeiro luns e a intención do goberno local é declarar persoa non grata o presidente da Pasteira. Igual que nomeamos persona non grata a Mariano por dar unha prórroga ilegal de 60 anos, pois a atitude do presidente do do Consello de Administración, que ademais fixo pública nun vídeo, non? Donde reconoce a hipotética perigosidade da fábrica no seu momento actual, pois me parece que merece o rexeitamento da sociedade de Pontevedra, non? Ademais desta moción na que o goberno local pretende que se criminalice a violencia de rúa, tanto o BNG como o PSDG pedirán conxuntamente a saída de Ence da ría de Pontevedra. Ademais, na sesión plenaria, o PP presentará 2 mocións. Por unha banda, a creación dunhas axudas para os sectores máis afectados pola pandemia, como o sector da hostalaría e do comercio. Por outro lado, os populares tratarán de defender tamén os postos de traballo de Ence. O pleno vai ter lugar o vindeiro luns ás 11 da mañá no Teatro Principal. En nova concentración de Ence en Pontevedra, o Comité de Empresa da Pasteira levou hoxe a cabo unha protesta fronte á subdelegación do goberno. Os operarios manterán mañá unha reunión coa ministra de Transición Ecolóxica na que exixirán unha mesa de traballo. Mañá temos reunión coa ministra de Transición Ecolóxica. Entón vamos a pedir o que lle vimos pedindo en todas as reunións, que agilicen a mesa de traballo para poder estar nas decisións que se vayan tomar co noso futuro. Ese é o noso chamamento, a nosa petición, e por eso esta pequena movilización. Se vemos que esa mesa non se leva a cabo pois nas próximas datas, o que faremos será
unhas concentracións xa co resto da plantilla. Nesta concentración estivo presente UGT, que quixo desvincularse dos conflitos xerados nos últimos días por comisións obreiras. O sindicato centra a súa preocupación na sentenza sobre a prórroga da concesión e non tanto no artigo 18.4 da Lei do Cambio Climático. De feito, os representantes sindicais afirmaron hoxe que confían en que esta normativa non teña carácter retroactivo. Ademais, UGT amosouse tamén moi crítico coa actitude do Comité de Oficinas Centrais da Fábrica e de Comisións obreiras. O sindicato asegura que estes colectivos buscan xerar polémica coa man da empresa movendo os fíos din o seu antollo. En Vilagarcía convócase o padroado de Fexdega para volver propoñer a súa disolución. Rabella reclama a totalidade das competencias sobre as instalacións e recorda que hai 10 anos que o Concello xestiona directamente e con persoal propio as dependencias do recinto feiral. Dende o Executivo explican que o órgano é inoperante, pero levan dende o ano 2019 agardando a que a Xunta responda á petición de liquidación dos bens da entidade. Explican que esta medida só tería efectos legais, xa que na práctica continuaría funcionando igual que a toda agora co Concello dirixindo e xestionando as instalacións. Cabe recordar que a Consellería de Industria abandonou hai varios anos o padroado, integrado sobre o papel polo Concello, a Deputación de Pontevedra e a Banca. A sesión vaise celebrar o vindeiro día 29 deste mes. As obras da rede de saneamento traen de cabeza os veciños de Covas de Lobos, no Concello de Cambados. A consecuencia deses traballos, o camiño está afundindo, o que implica un problema para a seguridade viaria. Falamos deste asunto de contado, logo da publicidade, aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Pontevedra vai estrear transporte urbano en xuño. En total serán dúas as liñas que entrarán en funcionamento e que van pasar por barrios como o de Monteporreiro ou Campolongo. 1 de xuño, esa é a data que se marca o Goberno local de Pontevedra para a entrada en funcionamento do transporte urbano. A Comisión de Mobilidade aprobou o seu convenio entre o Concello e a Xunta de Galicia. Este será ratificado no Pleno Municipal do vindeiro luns. Dado que este convenio saiu hoxe dictaminado por unanimidade, o outro está moi ben encamiñado, temos completo acordo e parece que os informes dos técnicos, polo menos os municipais, non están dando ningún problema. Eu creo que podemos anunciar que o 1 de xuño Pontevedra terá o seu novo sistema de transporte público por medio de autobuses funcionando. E, como digo, é o primeiro paso para chegar a ese 2023 con un sistema integral de transporte público na nosa cidade adaptado á realidade do século XXI. O sistema de transporte urbano contará con 2 liñas circulares. A verde percorrerá o trazado Monteporreiro, a Xunqueira e as estacións de autobús e ferrocarril. Pola súa banda, a liña azul arrancará na Praza de Galicia, irá ata Montecelo e rematará en Monteporreiro. A frecuencia será de media hora e o que queda agora por determinar é o custo de cada viaxe. O único que está claro é que o prezo será inferior a €1. As liñas de autobús son viaxes de media hora, vale? Polo tanto, pasan por cada punto cada media hora. A gas en Monteporreiro, que como ten conexión co resto de Pontevedra por 2 puntos diferentes, por 2 vías diferentes, pois teñen a conexión con Pontevedra cada 15 minutos. O que imos facer co convenio das tarifas, xa vos contaremos máis en concreto, é adiantar a área de transporte urbana de Galiza. Vale. Adiantaremos iso. Faltan algúns detalles aínda, vamos a terminar con el, coa tramitación, pero non vai haber área metropolitana. Porque as áreas metropolitanas son a extinguir. A Xunta xa anunciou a área de transporte público de Galiza, que sustituirá as áreas metropolitanas. Para facer fronte a este servizo, o Concello de Pontevedra aportará uns 146.000 euros anuais. Ademais, cabe destacar que a Xunta de Galicia comprometeuse tamén a colaborar na posta en marcha do transporte a demanda. O Grupo Parlamentario do Partido Socialista denuncia o total incumprimento por parte da Xunta dos obxectivos do Plan de Xestión de Residuos Sólidos Urbanos de Galicia. As deputadas Paloma Castro e Noa Díaz falaron desta situación despois de manter un encontro con representantes do Comité de Empresa da planta de compostaxe de Serbia en Lousame. A portavoz de Medio Ambiente do PSDG no Parlamento, Paloma Castro, xunto coa tamén deputada Noa Díaz, mantiveron unha xuntanza con representantes do Comité de Empresa da planta de compostaxe de Serbia, en Lousame.
O encontro foi aproveitado para denunciar o incumprimento por parte da Xunta dos obxectivos marcados hai 10 anos no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia. Nós, dende o PSDG, presentamos unha iniciativa na que lle exiximos á Xunta que cumpra cos obxectivos marcados, porque está moi lonxe de cumprir os obxectivos de reciclado e preparación para a reutilización. Os obxectivos cara a 2020 eran de 246 toneladas ao ano, cando neste momento se está únicamente a reciclar e preparar para a valorización únicamente 46.000 toneladas. Dende as filas socialistas solicitanlle tamén á Xunta que xustifique onde destinou o investimento que tiña previsto para a construción de máis de 11 novas plantas de compostaxe, das que non chegaron a realizarse nin a primeira. Tamén no plan de xestión de residuos urbanos estableceuse que no ano 2020 ian a terse creado 11 novas plantas de reciclado en Galicia e todavía non se fixo nin a primeira. Entón, exiximos a Xunta que sea veraz nas informacións que dá, exiximos a Xunta que non condene estas plantas que son tan importantes para o reciclado, que están a dar moitísimo traballo na contorna, no territorio. Por esta razón, dende o Partido Socialista exixen ao Executivo Autonómico que explique as razóns deste incumprimento, que presente o informe de conclusións que tiña que ter elaborado e que indique as posibles sancións que isto levaría aparellado. E o alcalde de Boiro vende realizar unha reorganización do goberno municipal facendo cambios nas delegacións de varios dos concelleiros do goberno. Eses cambios responden á entrada na corporación do edil Raúl Treus tras a renuncia de Marisa Collazo. Treus asumirá as competencias en política social, medio ambiente, turismo e patrimonio. As áreas de feminismo e igualdade pasarán a partir de agora a ser xestionadas pola concelleira María Outeiral. Raúl Treus será tamén o terceiro tenente de alcalde e membro da Xunta de Goberno local. Máis asuntos, as obras da rede de saneamento traen de cabeza os veciños de Covas de Lobos no concello de Cambados. A consecuencia deses traballos, o camiño está afundindo, que implica un problema para a seguridade viaria. De feito, xa se rexistrou un accidente cun coche e tamén un susto co camión do lixo. Ademais, critican o retraso que acumula o proxecto. As obras do saneamento desta zona de Covas de Lobos na parroquia cambadesa de Vilariño está a indignar os veciños. Ademais de estar molestos polo retraso que acumulan, din que os traballos non se están facendo ben e que a franxa que abriron o camiño está afundindo. Se non compactaron ben e se repisa, iso pasa agora e pasará máis pa diante. Entonces esa é unha cousa que trae problemas, que había que facer as cousas ben desde o principio. Nalgúns puntos xa houbo que parchear o camiño, botaron remendos para salvar os desniveis. Agora parece ser que anduveron a reparar por aquí, pero repararon por arriba, o sea, botaron un pouco de hormigón, botaron un pouco de pichi e dixo que xa está así. Se eso non está compactado, vai haber un problema gordo e vai a afundir. Entonces hai unha precaución moi general dos veciños. Estes afundimentos están a xerar un problema de seguridade para os que transitan por aquí. O camión do lixo xa tivo un susto. Cando viñamos por diante da casa do veciño ese, afundeuse no noso terreno e virouse no noso camión. Casi chocamos contra o muro do veciño porque se nos escapou o camión. O susto foi bastante grande porque viñamos co camión cargado a meterse a roda ali, casi nos vamos contra o muro do veciño. Outro veciño tamén tivo un percance co coche. Foi aí diante da miña casa, aí iba andando co coche e que afundeuse e quedou, non pudo sacar, tuvo que vir un trator para sacar o coche. Ante esta situación, os veciños pidenlle ao Concello que supervise os traballos da empresa que acomete estas obras, unha petición que apoia Cambados Pode. A formación di que non é excusa que a obra estea sen recepcionar para non supervisala. Nós o que queremos facer aquí é un chamamento público a que o concelleiro de obras ou a alcaldesa de Cambados veñan a visitar aquí esta obra e lle den unha solución. Nós, dende Cambados Pode, o que vamos a facer é presentar unha moción no vindeiro pleno e nesa moción o que vamos a pedir é que se volva a compactar toda esta zanja, que se volva a compactar de novo, que técnicamente se faga ben esa compactación e que se asfalte todo o vial para que queden as mesmas condicións que antes de iniciar a obra. Nesa mesma moción, Cambados Pode pedirá a ampliación da rede de saneamento a varias vivendas da zona. Por certo que o líder de Cambados Pode restalle importancia ás pintadas que apareceron na súa contra no campo de fútbol de Castrelo. José Ramón Abal, que mentres estivo no goberno local impulsou un proxecto de renovación do céspede, insiste en que para el a prioridade é que se acometan eses traballos que aínda están pendentes. Para nós é unha anécdota, é dicir, nós vamos a seguir traballando, queremos agradecer o que a directiva do Beiramar todo o seu apoio nas redes sociais, nos chamaron personalmente e, por lo tanto, bueno, vamos a deixar en unha anécdota e o noso compromiso con todas as parroquias con esa obra pois é total e non vamos a parar hasta que se consiga.
Por lo tanto, bueno, non lle vamos a dar moita máis importancia porque, bueno, son unhas pintadas e tampouco teñen máis relevancia para nós, non? O Concello de Muros executa unha importante obra de saneamento no lugar de Freixeiros, na parroquia de Esteiro. A actuación con orzamento superior a 200.000 euros vai con cargo pos 2018-2019 da Deputación da Coruña. É unha obra moi importante porque ali, agora mismo, pois é unha praia que hai marisqueo, que ademais está funcionando moi ben o marisqueo e que vai a evitar unha serie de verquidos e de problemas que había ali co saneamento. Esperemos que a obra quede ben e se eviten todas esas cuestións e quede a praia ben saneada, a praia de Prameán, que a que lle afecta esta obra. Ademais, o Concello está a realizar tamén obras de saneamento na parroquia de Serres, incluindo tamén a mellora da rede de abastecemento de auga. Pero, bueno, aquí, basicamente, en todas estas obras o que se está facendo é desviar as pluviais das fecais, porque iban todas xuntas. Eso ocasionaba bastante trastorno nos sistemas de bombeo, porque iba unha carga de agua moi importante. O Executivo confía en que estas actuacións e outras que están en vías de realizarse veñan a mellorar a actual situación da praia da Virxe do Camiño, para que deixe de ter a cualificación de non apta para o baño. Esperemos que todas estas obras que se están facendo e algunhas máis que temos previsto facer, que afectan sobre todo a conca do río Valdexería, a conca dos regatos que baixan pola parroquia de Serres, o Queimado, que vai ao Pozo do Furón, que sirvan para que a praia da Virxe do Camiño mellore a súa situación ambiental e deixe de ter a calificación de non apta para o baño, que é a que ten agora mesmo. A alcaldesa referiuse tamén a que aínda queda moito por facer para poder acadar o saneamento integral do municipio. Segundo ela, trataríase de pequenos núcleos illados, para os que están a estudar proxectos autónomos de depuración. Pequenas depuradoras, digamos, mini depuradoras, en lugares onde levar o saneamento é prácticamente inviable pola distancia, pois como a Torea, por exemplo. Presentamos un proxecto para unha subvención da Xunta para poder facer ali unha pequena estación depuradora, bueno, por decantados, estes sistemas máis modernos, para poder atender a ese núcleo de vivendas, posto que levar ali a rede de saneamento é carísimo e, ademais, non tería moita lógica porque é unha distancia grande dos distintos da rede principal, que é a que vai pola estrada. E a Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, vende a asinar tamén o contrato para a execución das obras de mellora de pantaláns en 8 peiraos da provincia da Coruña por un importe de 1,3 millóns de euros. Entre os portos que se verán mellorados atópanse os do Freixo e Muros. No primeiro dos casos, o investimento previsto para levar a cabo as actuacións ascende a uns 443.000 euros, mentres que no segundo a contía é menor, uns 120.000 euros. Nos dous casos, as obras consistirán na reforma integral dos pantaláns e das súas estruturas abollantes, mellorando as instalacións en relación coas prestacións de seguridade. O prazo de execución das obras será duns 10 meses aproximadamente. Un ano máis, o Concello da Pobra, en colaboración coa Universidade de Santiago, porá en marcha unha nova edición do programa Camiños de Coñecemento e Experiencia. A actividade, dirixida a maiores de 50 anos, terá lugar no mes de abril e versará sobre patrimonio industrial, música clásica galega e astronomía. Por cuarto ano consecutivo, o Concello da Pobra participará no programa da Universidade de Santiago Camiños de Coñecemento e Experiencia. A actividade presentada esta mañá no Concello está dirixida a maiores de 50 anos. Desenvolverase a partir do 19 de abril. En esta edición embarcarase nas temáticas do patrimonio industrial, da música clásica galega e tamén da astronomía. E se trata de uns seminarios que se van centrar no patrimonio industrial, na música clásica galega e máis na astronomía. Cada un dos seminarios completaránse con unha visita, un seminario práctico e unha observación astronómica nocturna, respectivamente. Nós simplemente agradecer a posibilidade que nos ofrece a Universidade e a Deputación da Coruña tamén, a Xunta de Galicia, de poder facer esta actividade, de chegar así a ciudadanía da Pobra, e este ano, pois, a verdade que conta con temas moi interesantes, non? A historia da Pobra realmente moi vinculada ás conserveiras e ao noso famoso barrio dos cataláns, que teñen pois un gran interés para a xente pobra, pero bueno, todos os demais temas así o son, e con ese sempre apetecible saída a
facer unha observación astronómica. A actividade levarase a cabo no auditorio do Museo Valle Inclán, seguindo as medidas sanitarias implantadas por mor da COVID. A matrícula é gratuita e disponse dun límite de 25 prazas. As persoas interesadas poden formalizar xa a súa inscrición ou solicitar máis información na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler, no teléfono 981 83 15 45. O Concello de Boiro reabriu a área de autocaravanas de Praia Xardín que levaba pechada varios meses dende o pasado mes de decembro, tempo no que o municipio estivo en máximo nivel de restriccións. Coa mellora da evolución epidemiolóxica, o equipo de goberno decidiu volver a reabrir esas instalacións. Nos últimos días, operarios municipais estiveron acondicionando o espazo para que estiveran nas mellores condicións posibles. Así, leváronse a cabo arranxos e melloras no sistema de control de acceso, o desbroce da maleza que había na zona e tamén na delimitación das prazas de estacionamento para as autocaravanas. E saiban tamén que a Concellería de Igualdade de Pontevedra inaugurou hoxe un mural feminista na rúa Cruz Gallastegui. O grafiti promoveuse con motivo do Día da Muller e foi elaborado pola artista Sax en colaboración coa Urban Culture Factory. Con motivo da COVID, este ano as mulleres non puideron sair á rúa de xeito multitudinario a celebrar o 8M. Por iso, a Concellería de Igualdade de Pontevedra quiso que o berro feminista se quedase plasmado para sempre na cidade. A partir de hoxe, toda a cidadanía poderá gozar deste mural reivindicativo na rúa Cruz Gallastegui. Va a ser un berro, porque levamos nesta liña todo este ano de non a minutos de silencio, non a estar caladas, e si a berrar pola igualdade e polos dereitos das mulleres. Sax foi a artista encargada de dar vida a este grafiti, fixo en colaboración coa Urban Culture Factory. Una chica gritando por megáfono que el 8M es el Día Internacional de la Mujer, porque ya que no pudimos manifestarnos ese día, por las circunstancias que todos sabemos, que no se olvide que ese día es muy importante para nosotras. Este mural é unha das claves da programación feminista deste mes de marzo. De feito, mañá terá lugar o segundo faladoiro literario feminista na UNED. Este estará moderado pola xornalista Sara Vila e será emitido vía streaming a partir das 7 da tarde. Deixámolo aquí, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas por estaren aí. Adeus.